Aí tens. Ola, Dios, que tal? pois, ben. Que Xa se tal? vía que eu podo verte por abaixo na pantallita e xa vin que entraras e cando entraras ainda quedaban 4 minutos isto de conta atrás e se me vais a aburrir. Non, estaba vendo como colocarme. Ah, Coa dúbida de esta porta aquí aberta creará misterio que hai pois igual despista a xente, a ver a donde levas a porta, vai pero dar a tamén túa chanela. a min tamén, eso te dicía antes, chamame a atención a planta esa que tes aí na esquina. Sí, dame boa vida. Teño que Eh, poñer nisto que se pon nas redes sociais de pai de plantas. xa. Mas o que pasa é que as miñas plantas, a verdade, non son bo pai, porque comprei o ano pasado, por exemplo, esta de Nadal, non sei como se chama, que comprei con flor e viviume todo o ano, eu pensaba que non ia conseguir que me vivise todo o ano, e o que pasa é que non me está dando flor, non sei. Bueno, Se alguén coñece algún consello, se sei que non é o motivo polo que están aquí, que deixen no chat, sí. que deixen no chat. Pois, xusto estaba vendo eu agora que hoxe competimos co partido de Argentina. Porque isto de... xa sabes que pasaron as semanas e o do boicot a Qatar creo que ao final acabou por desaparecer de todo polo fútbol, eh? Sí, a verdade tampouco eu sabía así cando camiñaba polas rúas de Lisboa se Sí, Portugal ou Brasil marcaban algún gol porque se claro, escoitaba. claro. Era a mellor hora para ir ao supermercado, ademais. Mais polo demais non... En fin, non temos a final lusófona, ese é unha mágoa. Non, a ver se polo menos temos, non, a Argentina, que como ter un anaquiño de Galiza. Exacto, temos algo aí no corazón con eles. Sí. Nada, vamos a ir comezando Uh, nesta conversa. Eu tiño aquí unha pequena rápida presentación para que non te coñeza, corríxeme se me equivoco en algo. Bueno, ti naciches en Ribeira, licenciado en Filoloxía Galega, Portuguesa e Románica pola Universidade de Santiago de Compostela, uh. doutoraches na Universidade da Coruña, exerciches como profesor de lingua e literatura galega e lingua portuguesa, e agora estás como profesor, se non me equivoco, de Xeografía e Historia en Lisboa. En Lisboa, sí, no Instituto Español de Lisboa, sí. No Instituto Español. Vale. E nada, Un hoxe... centro público que é dentro da rede do Ministerio no exterior, pois ten unha rede de centros públicos nos cales a través dun concurso de méritos que na práctica é como unha oposición, pois podes estar un período de Sí, tempo. sí. Pois nada, vamos a comezar coa conversa, eso, dicir a xente que vai entrando aos poucos, que se queren deixar algunha pregunta ou bueno, algunha reflexión, que deixen polo chat e iremos lendo pouquinho a pouco. Entón, a primeira pregunta que te quería facer é que, bueno, ainda que hoxe vamos a tocar principalmente o teu libro, certo que o teu compromiso co idioma xa vende moi atrás no tempo, entón, a pregunta que te quería facer é que como cando comezaches a coller conciencia na defensa da lingua galega? Digamos, cando diches eses primeiros pasos, foi ese momento. Sí, dicía Otero Pedrallo aquilo de que somos un país de conversos, non? Porque efectivamente, debido á dominación política e cultural, ten que haber un momento no cal caemos do cabalo ou caemos da burra e temos que tomar consciencia do que somos. E no meu caso, o momento en que me decatei de que a fala da miña familia non era só un chapurreado, senón que era unha lingua, pois foi na primeira adolescencia. Houve así varias cousas que me Caeu Carlos, caín eu. A xente que está desconectada, escoitadesme a min e vedes a Carlos? non sei se me se caíu, non? Agora sí que te escoito, pero quedouse congelada a túa imaxe. De acordo, sí, é que tamén de repente tamén se me quedou todo así en negro, cousas Puxas o directo, do nada. directo, exacto, pois iso que fun tomando consciencia, para min un momento clave foi o cambio do colexio ao instituto. E
pois iso, no instituto, ver como se usaba con normalidade, ver como o profesorado de secundaria usaba con normalidade, especialmente un profesor que había por ali, que era un profesor, polo demais, terrible, terrible digo no sentido de firme, non? É moi inteligente, mas ver o seu uso do galego como unha lingua, pois a min fíxome recapacitar, fíxome pensar, e a partir de aí fun tirando do fío, e primeiro veu a consciencia lingüística, maior coñecemento da nosa cultura, e despois veu tamén a consciencia social, que no meu caso foi así, ademais, de catarme primeiro, de tomar consciencia da miña lingua, da miña cultura, do meu país, e despois de catarme tamén darlle palabras á realidade discriminatoria a nivel económico que levaba vivido desde meniño. Ti fuches entre o ano 2002 ou 2014 fuches presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Entón eu quería preguntarche un pouquiño pois como foi este período, como viviches, sobre todo agora que xa pasaron varios anos dende que deixaches ese selo, como ves coa perspectiva do tempo, non? E sobre todo pois que grandes conquistas tocaron vivir nese período no que ti fuches presidente, ou conquistas ou, bueno, ou loitas, non? Sí, claro, eu cando tomei consciencia do idioma, tamén canto souben que existía a Mesa pola Normalización, eu fixeme un forofo tremendo, claro, era un rapazoliño tamén, entón eu pensaba que as cousas podían mudarse máis rápido. Lembrome que lle escribía, por un lado, aforrei durante uns meses para conseguir pagar a miña primeira cota da Mesa, entendía que era unha obriga fundamental, entón aí eu aforrando para conseguilo. Despois eu pedíalles material, distribuía material pola miña zona, esas cousas, en fin, impliqueime na comarca da Barbanza, e despois na creación das mocidades da Mesa, e a partir de aí pois comecei como presidente da Mesa, pois a verdade é que moi noviño, tiña 24 anos. Éxitos, pois en primeiro lugar todo o que sexa sempre dar o debate público é importante, non? Pois presentar iso, a non normalidade da situación que vive a nosa lingua e a nosa cultura, e a aspiración razoável que temos a unha situación de normalidade, que se garantan de verdade os nosos dereitos. Entón, cada vez que se dá ese debate xa é importante. Mas despois, a sensación moitas veces de que os éxitos, mesmo moi festexados en moitos momentos, que eran como os de Sísifo levando a pedra até os confins do inferno, non? Porque, por exemplo, conseguimos que Caixa Vigo e Caixa Galicia que utilizasen o galego con normalidade. Non, ese foi un salto enorme, mas todo iso que se conseguiu chega á banca e alá se foi. Claro. Conseguimos que houbese, aí eu fora un empeño, claro, as cousas tamén esquécense, non? Pois, por exemplo, desde as mocidades da Mesa entregábamos instancias cada día no rexistro da Xunta. Comezamos por 5, despois fomos subindo diariamente para conseguir filmes dobrados ao galego. E aí conseguimos que houbese un acordo entre o goberno galego e a distribuidora Filmax para que houbese cando menos 3 estreas de importancia no noso idioma. Algúnas de Pierce Brosnan, por exemplo, Chucky, o boneco diabólico, estreadas en galego. Eran algunhas, eran 3, eran pouquiñas, e máis que nada. Mais de novo, todo iso desaparece despois. Conseguimos que Luca Internacional distribuíse a Shin-Chan e Doraemon en galego, mas efectivamente de novo nos encontramos. Entón, desta sensación moitas veces de estar sempre que ao non termos os dereitos garantidos, de que os dereitos que damos conquistado nun momento, despois de grande esforzo, que temos que seguir turrando por eles para que non nos retiren máis. Parte citabas o de Shin-Chan, que o certo é que marcou as xeracións e xeracións de galegas e galegos, e sen embargo agora no 2022 hai novas xeracións que se están educando, mesmo con un Shin-Chan que siga vendo películas e todo iso, non? Pero xa non en galego. Entón hai como un paso para atrás, non? Sí, e ves ademais, a Luca Internacional recoñecéranos que as copias que estrearan en galego foran as máis rendibles de todo o Estado, que foran máis persoas por copia a ver os filmes en galego, quer dizer que nin tan sequera hai motivos comerciais. Que nos falta máis unha vez? Pois o apoio e o estar ao noso carón e non remando en contra o goberno galego. As institucións en xeral teñen moito que desexar, iso sen dúbida, non están á altura do momento,
que está para pasar a nosa lingua e a nosa cultura, mas o goberno galego é lamentabilísimo a súa actitude. É o que fai que, efectivamente, cousas que poderían acontecer para a nosa lingua non acontezan. Por así outros exemplos ligados co audiovisual. Agora acaba de conseguir, xa hai uns meses a Mesa pola Normalización conseguiu un éxito moi importante, non? Coa Netflix e todo isto, coas fornecedoras de streaming. Mas eu, por exemplo, como presidente da Mesa no seu día, entrevistárame con responsáveis da Warner en Madrid para conseguirmos as estreas de Harry Potter en galego, de Buenavista, distribuidora na altura da Disney, e que non respondíanos todas o mesmo. Que non había, eles non tiñan ningún tipo de inquina particular connosco. É certo que ás veces no debate, en fin, mas a cuestión dicían, non, se a Xunta nos dá o mesmo apoio e nos garante que non imos ter perdas como nos lo garanten o goberno vasco e o goberno catalán, nos faríamos tamén en galego. Non? Claro. Entón, claro, chegabas á Xunta e non... Mas claro, pensemos, sería interesante, por exemplo, registrar no Guinness dos Récords que o único lugar do planeta, a única televisión do planeta que emite Harry Potter despois da medianoite é a TVG, a día de hoxe. Que televisión que teña os dereitos de emisión de Harry Potter o emite despois da medianoite? É un pouco isto de temos que emitilo, non nos queda máis remedio porque temos obriga de dobralo e tal, mas imos dobrar só para a televisión, nada de dobralo antes para que se vexan todo o circuito comercial, e unha vez que o temos, a ver se pode ver a menos xente posible. Claro, é que eso é porque ademais eu entendo que agora, os tempos mudaron, hai plataformas novas, xa non sempre funciona, non? Pero, quero dicir, que lle gustaría a TVG pois ter un día a semana, non? Por exemplo, ou un par de horas de cine, no que cada semana emite unha película a unha hora na que a xente traballadora poida vela, non? Pero claro, sin embargo, están sacando contido que realmente é contido interesante, porque é así, pero claro, un martes a 1 da madrugada ou ás 11:30 da noite. Entón é como justificar, non, mira, non nos podes dicir que non o facemos, porque se o facemos, pero publicámoslo, emitímoslo a 1 hora no que non vai ter incidencia, pero incluso tamén co fenómeno de Son Goku, que xa bebe dende principios dos 90 ata hai 10 anos, todo o mundo viu Son Goku en galego, sin embargo agora eu vi nestas últimas 2 películas, incluso coa nova saga que hai de Dragon Ball, no que xa hai xeracións que se están educando con Dragon Ball en castelán, e o que nós pensamos que é unha heresía, que é en plan, como podes facer iso e tal, o certo que agora xa están chegando novas xeracións que dirán, non, mira, eso serán cousas que cando ti eras pequeno alá na película, pero eu estou vendo así e non teño necesidade de velo en galego, non? E de feito estas películas foron emitidas en euskera, en catalán, pero non en galego, non? O sea, é como e o que se consigue tamén é algo que ás veces cando consigues algo é satisfactorio, pero a vez tamén é canso ter que estar sempre detrás a loita, reivindicando. Pero ás veces eu creo que eso, para que non é unha persoa moi teimuda, non? É moi cansado ter que estar sempre pelexando por cousas tan básicas. Sí, sábeno quen non lo impiden, que efectivamente están a tentar cansarnos, non? E aí o que é sorprendente é que a pesar de tantos anos de negativa, pois que aínda seguimos coa forza que se pode, non sempre coa mesma intensidade, iso é así, non hai ninguna sociedade no mundo na cal o nivel de ideoloxización sexa tan elevado, mas, no entanto, a pesar de todos os paus nas rodas e de todas as negativas constantes, aí estamos continuando perseverando. Dito dunha forma moi rápida, hai máis demanda de galego que oferta de galego continuamente, tamén a día de hoxe. E mira que non levamos negativas e paus, mas saben o que fan. Cando alguén faga unha biografía de xeito e non unha xeografía como a que se presentou esta semana de Alberto Núñez Feixóo, terá que chamar a atención, por exemplo, que a primeira medida que adoptou Núñez Feixóo como presidente da Xunta, a primeira, non foi nada económico, non foi... Pois unha a segunda ou a terceira foi censurar un documental na TVG sobre as vacas tolas. Mas a primeirísima foi sobre os Teletubbies. Que os Teletubbies non podían emitirse xa en galego. Pasaron a emitirse subtitulados. Non é... Nun momento, no ano 2009, no cal xa existía a posibilidade de escoller na maioría das televisións pois se o queres en original ou se o queres dobrado, pero ademais, claro, a cuestión de que os Teletubbies
se un neno ou unha nena que sabe ler non soporta os teletabis lexendados, non os soporta subtitulados, porque xa sabes o ritmo dos teletabis. Unha apertiña, están así 15 minutos coa apertiña. Esa foi a primeira medida. Saben o que fan, e saben a importancia que lle dan a acabar coa nosa lingua. E ademais ti falabas agora de eso, das primeiras medidas que en aquel momento, ti sendo presidente da Mesa pola Normalización, tocouche vivir un momento, eu tamén o vivín, que foi terrorífico, que foi toda esta campaña, non, da imposición do galego, que eu lembro ademais que ti aquelas ainda, eu creo que fora na Tubega non ibas a algún debate sobre o galego e falabas, bueno, tiñas aí, lembrome, esa pelexa con como decía algunha xente con Gloria Lago, non, que sempre tiña ela falaba moito de ti, o tal Ivanciño, non sei que, bueno, quero dicir que sí que te tocou vivir un momento moi convulso a respecto da loita polo idioma, non? Sí, é unha tentativa de acabar coa Mesa pola Normalización Lingüística, un momento efectivamente moi duro, con campañas moi intensas. Eu lembro algún xornal, en teoría serio, que na primeira páxina dicía que a ver cando me metían na prisión. E dixo, meu Deus, non? Por qué? Por pedir que teñamos os mesmos dereitos, por pedir que non se proíba o galego na escola, non? Foi un momento duro, mas tamén un momento moi emotivo. Eu lembrome tamén, ás veces falo con Iria Taibo, que agora é presidenta da AGAPET e na altura era a secretaria xeral da Mesa pola Normalización. Eu lembro a manifestación do Día das Letras despois de voltar ao goberno o PP, con toda esa campaña fóbica contra o noso idioma e todo isto, e convocamos a manifestación, a pesar de non saiu case ningún medio a información da convocatoria, e, no entanto, claro, eu lembro a emoción tremenda de, claro, cando nos estaban dicindo, olla, que non hai, a xente non dá chegado en Santiago, que hai filas enormes nas autoestradas, que non hai xa na billetes nos trens. E lembro tamén o momento de estar saindo a manifestación e o silencio, iso se rompeu así cos aplausos, era como, aínda estamos aquí, queren acabar con nós, iso era o combustível tamén, a enerxía para poder continuar, porque ao final vimos unha resposta moi importante, as maiores manifestacións de Europa en defensa dunha lingua foron estas de queremos galego neses momentos tan críticos, iso hai que recoñecelo, con escasísimos medios, quero dicir que había que facer as cousas a pulso, non había por máis que ás veces nos vendían non toda esta campaña negativa da Mesa como, non sei, como se fósemos xeques árabes, a verdade é que se farían as cousas cunha humildade sorprendente, mas, no entanto, non deixaban de facerse con un esforzo voluntario moi importante e unha resposta social pois destacabilísima, non? Entón, iso é o que fixo tamén que o propio PP, a pesar de que continuou con algunhas das súas políticas, como está a vista dollos, aínda querían ir moito máis alá e non se atreveron, non? Houve un momento polo que souben eu, non? Nunha reunión do PP galego en que debateron esta cuestión de que estaban sorprendidos pola resposta social, porque os cálculos que facían era a perda do galego é acusadísima nas cidades, por tanto, podemos dar o paso xa de deixar de utilizalo na Xunta, deixar de utilizalo no Parlamento, de deixar de utilizalo na TVG. E claro, o que non contaban é co feito de que moita xente que non fala galego no día a día sí que entende o galego como un factor simbólico. Sí. É un pouquiño o que acontece co agro, non? A día de hoxe, o peso do agro na economía galega é moi pouquiño. No entanto, o propio PP sabe e o PSOE, se cando tocan o agro dunha forma se hai tractorada, iso prexudica non o voto rural, senón o voto urbano. Non, por qué? Porque hai a identificación coa alma do país e todo isto. E iso funciona. Entón, coa lingua, vese que acontece algo semellante, o cal tamén nos abre un camiño de esperanza para o futuro, se houber un goberno no futuro, como esperamos, que sí que teña amor polo país e pola lingua. Sí, que dera a volta a esta situación. Entrando xa no tema que queremos tratar hoxe, hai uns meses vese sacar un libro titulado O libro negro da lingua galega, que eu teño aquí, non sei se me ve este libro, tes aí, non?
un libro de bolsillo, nada que va. Quería Un kilo preguntar 100 gramos. sobre este libro, quería preguntarte que foi o que te motivou a sacalo e como foi ese proceso de investigación. Sí, o que me motivou foi tamén tentar crear unha ferramenta que fose útil para tomar consciencia da situación do noso idioma, porque tamén as fake news estas que tanto se di agora, non? Mas coa nosa lingua levan moito tempo e cada certo tempo, pois, vaya a redundancia, volta esa idea de la imposición del gallego, nunca nadie prohibiu hablar gallego, todas estas cousas que se escoitan e que na sea de Nadal moita xente vai escoitar dos cuñados, non? Sí, Entón, que se preparen. A mellor arma para a sea de Nadal pode ser o libro. o libro negro de lingua galega e así poder comer a sobremesa con maior tranquilidade. Entón, eu ao comezo o que quixen, a idea xa foi sendo eu presidente da mesa, vendo que existían ferramentas semellantes no caso catalán e no caso vasco, sobre todo. Entón, a miña idea nun comezo foi pouco a pouco ir xuntando cousas que, en fin, que eu coñecía, pois de diferentes revistas especializadas e xuntalas. Mas claro, a cuestión é cando comezas a tirar dun fío, comezas a tirar, pois acaba, é como cando ordenas a casa, non? Ordenas o cuarto, e acabas encontrando cousas que non contabas, mesmo que sexan túas, non? Iso acontece a todos e a todas. Pois a cuestión, claro, que de repente encontro un documento, ese documento fai referencia a outro documento, entón ese documento que non está editado, entón que teño que ir a un arquivo, cando vou no arquivo comentanme outra cousa, entón a partir de aí pois é como foi xuntándose iso, como efectivamente non é un libro de peto, mas en realidade é unha síntese. En realidade non o digo só no sentido de que houve un momento que o libro fose máis longo, houve un momento que pasaba das 1000 páxinas e fun cortando, senón que en realidade se as persoas preguntaren nas súas familias e soubesen nas súas familias os casos de represión e os contasen de forma detallada, sería un libro moito maior, porque claro, moita xente pensa, non, en mi familia non pasou, non, sí, nas entrevistas de traballo aquel día que fixo aquela xestión túa nai, aquel día que ti de pequeniña na escola dixeches esa palabra, non? Outra cousa é que como a memoria funcione tamén como unha forma de defensa e tendamos a esquecer ou a darlle menos peso a eses momentos problemáticos, mas vai a se non existir. Sí. É un tema que xa te teño escoitado a ti, non? Que moitas veces, cando ti recollías casos estes, non? A xente contaba como, bueno, como algo incluso gracioso, non? Cando, incluso, como non moi importante, bueno, eso pasou, non pasa nada, non? O sea, Sí, Isabela Rivas, que ten investigado o asunto sobre a represión do galego na escola, con Bagare, eu aproveitei moitas das súas pesquisas para todas as súas pesquisas que coñezo, mellor dito, para este libro, ela chamaba atención sobre iso mesmo, de que normalmente a xente di non pegábanos, pero non era para tanto, sí, puñanos de xeonllos, pero sí, non che deixaban dormir se falabas galego, pero non, era, en realidade, decátaste de que é unha estrategia defensiva do consciente das propias persoas, mas, claro, se non tiña peso iso, porque deixaches de falar en galego? Se non tiña peso iso, porque efectivamente abandonaches aquela palabra considerando a maldita, non? Entón, vese que os actos, como dicía Lacan, os actos hai que medilos polas súas consecuencias e non polas intencións, nin polo discurso que realizamos á volta dos actos. Sí, moi de acordo. E logo, hai algo que, bueno, popularmente, non todo o mundo, pero sí que hai moita xente que pensa que, bueno, que hubo un período de represión contra o idioma, que é o período correspondente ao franquismo, non? E que se ciñe a ese período en concreto, pero o certo é que a represión sobre a lingua galega ven de séculos atrás. Entón, eu queria preguntarse que en que ano temos documentado o primeiro exemplo de represión contra o idioma ou contra os galegofalantes. Falo documentado porque o primeiro documentado porque non significa que fose o primeiro, non? Exacto, iso é moi importante. O primeiro documentado non quere dicir que fose o primeiro, porque ademais as políticas máis efectivas de represión lingüística normalmente son de outro tipo, son de tipo militar, non? No noso caso, como en moitos outros en todo o planeta. Digo porque ás veces
vese unha mistificación no caso galego, como, é que aquí é diferente. Aquí en realidade aplicas a disciplina sociolingüística e a disciplina histórica como en calquer outro lugar do planeta, tanto para explicar como chegamos até aquí, como para explicar como podemos mudar a situación. Iso tamén é importante, que tamén aquí parece que está todo como que estamos camiño do patíbulo de forma irremediável, e mira, iso pode ser, pode non ser, o futuro está por escribir. Mais o documento máis antigo que eu dei localizado é o mesmo que xa outros grandes investigadores como Xesús Ferro Couselo ten localizado, é de 1480, que é cando se marca como nas escribanías debe deixar de utilizarse os modelos os modelos en galego, e quen quixer ser escribán no futuro ten que examinarse cos modelos en castelán. E iso marca un antes e un despois. Iso non quer dicir, obviamente, que as sustitucións da nobreza galega de forma fulminante e a destrucción documental paralela, pois que non fose en fin, a política lingüística máis efectiva. Mas eu, no caso do libro negro da lingua galega, só quixen pararme naqueles aspectos que tivesen unha dimensión lingüística. Eu digo que se me permitires, tamén querería subliñar no caso do franquismo que é curioso como se utiliza como tópico o do franquismo e despois, no entanto, non se lle coloca rostro humano a esa represión. Non? E despois, humildemente, digo tamén humildemente, porque aquí hai moitos lugares onde digo, dei traballado até aquí, fan falta equipos ou persoas que poden dedicarse a tempo completo, porque este libro fixe ao longo de 8 anos, pero co meu tempo libre, de vacacións, fins de semana, cando puiden. Mas hai moitos documentos sobre o franquismo que se publican por vez primeira aquí. Quer dizer que aínda hai moitísimo por investigar sobre iso. Moitísimo. Entón, eu aí pido ás institucións, por exemplo, que se creen equipos de investigación para ir consello a consello e deputación a deputación, vendo, por exemplo, a cuestión das multas contra as persoas que falaban galego ou que tiñan exagerado acento gallego, como conservamos nun exemplo. E para iso é necesario que haxe equipos que vayan, e ollo, esa radiografía de todas estas sancións vai nos permitir observar a cuestión lingüística, mas tamén en xeral o control totalitario do franquismo, sobre todo até a derrota das potencias do eixo, non? E aí é necesario un labor de investigación que non se está a facer. É sorprendente que non se estea a facer. Sí, a verdade que sí. Ademais, temos moitas referencias, pois a testemunhas e xente, non? Pero sí que é certo que falta esa labor de investigación para ter sobre a mesa leis, multas, non? Agora, nos últimos anos, pois, coñeceuse máis as multas a La Voz de Galicia, incluso, eu creo que é importante tamén, non? Porque agora empeza a haber discursos aquí minoritarios, non? Pero de algúns partidos que din que non hubo tanta represión porque a Real Academia Galega puido traballar durante o franquismo, o Día das Letras Galegas naceu en pleno franquismo, non? Entón, non sei como ves isto, porque son discursos que nas últimas autonómicas tense soltados esas mensaxes, non? Que son moi moi perigosas. Sí, todavía respiraba, como que no, se le dejamos respirar, non? Efectivamente, o mundo ao revés. A min preocúpame, obviamente, tennos que preocupar eses discursos fascistas, mas ainda me preocupa moito máis que o discurso generalizado nos libros de texto de historia, por exemplo, vaya nese sentido, esqueza nese sentido non, no sentido de esquecer esa represión, ou mesmo iso, aliados da memoria histórica que esquensan esta represión, que esquensan o que aconteceu coa lingua galega, coa cultura galega, e que esquensan que houbo represaliados e represaliadas polo franquismo que non tiñan como referente nacional España, e legitimamente tiñan como referente nacional Galiza, Cataluña, Euskadi, etc. E a min preocúpame, porque vexo iso, moitos produtos culturais de grande interese que falan de represión franquista esquecendo todas estas cuestións. E iso fai máis necesario pois que lembremos efectivamente o exemplo de figuras como Alexandre Bóveda, como Víctor Casas, como Ángel Casal, etc. E toda a dimensión concreta, non, de
de profesorado asasinado, de profesorado que foi desterrado, o que aconteceu coas nosas institucións culturais. A min iso aínda me preocupa moito máis, porque ás veces combatendo o fascismo non nos decatamos do outro, non é? É como, por outro exemplo, cando o goberno español vai facer unha campaña de sensibilización sobre a diversidade lingüística que existe no Estado español. Claro. Cando? Non, porque non los de Vox, moi ben, pois non, a mellor forma de combater os de Vox é xustamente coa verdade, coa divulgación desa verdade. E no caso da diversidade lingüística non se está a facer, e en concreto, de forma máis acusada, no caso galego, porque ás veces tamén algúns libros de texto, por exemplo, din se perseguiu el catalán e el vasco. Pois, oye, existimos. E as queimas de libros da editorial Nós ou os libros de poesía traducida ao galego, non, que tamén arderon, pois din que aí inquina había. A poesía alemá non era polo contido, non era porque o franquismo non gostase da poesía alemá. Non era iso. Non era porque o franquismo non gostase non de libros litúrxicos medievais, eranlle indiferentes. Mas por que os queimaba? Nestes casos, pois porque estaban en galego. Entón, esa faceta é importante contala. Eu humildemente tentei contar algún destes relatos, mas falta moito por contar, moito por investigar e moito por divulgar. Moi de acordo. De feito, meténdonos un pouco xa no que conta o libro, vamos a ir tocando diferentes momentos. A min, un que me sorprendeu bastante, non sei se me sorprendeu tanto por quen viña, senón porque pola ferocidade que había nas críticas, non? E é a galegofobia de Emilio Pardo Bazán, eso que a respecto da lingua galega, pero, e especial inquina, polo que vi, non, con Rosalía de Castro tamén, que é unha figura que está bastante normalizada na sociedade, pero nunca se falou desto, non? Sí, Emilia Pardo Bazán, que ademais, para quen ás veces quere naturalizar como se a vida cultural en castelán fose normal no noso país desde hai séculos, é a primeira escritora galega que fala habitualmente en castelán, a primeira da historia. Iso tamén para que vexamos como os procesos históricos tamén é moi interesante, mesmo algúns do 19 que son moi contrarios ao galego, vemos despois que no día a día falaban galego, como Joaquín de Arévalo, non? Que xa poño aí nunha parte, como alguén lle responde, mas se ti é Xaquín, todo o mundo te chamou sempre Xaquín, non? No caso da Emilia Pardo Bazán, xa Rosalía a captou ben en vida, e tamén Curros a captou moi ben, non? Aí no Divino Sainete xa retrata dunha forma moi fidedigna con todo ese odio que ten cara a posibilidade, efectivamente, de que a lingua galega cobre un papel de normalidade, que sexa estudada, que se escriba nela. Unha inquina que entra directamente no mal gosto, non? Cando di que o galego é, pois iso, el aullido inarticulado de unha fiera, cando insulta a Rosalía na homenaxe fúnebre que se lle, bueno, homenaxe entre con moitas aspas que se lle ofrece na Coruña semanas despois do seu falecemento, ou por exemplo, cando mostra o seu odio cara a calquera escritor en galego, non? Ten feito, por exemplo, algunha reseña que di los poemas en castellano están moi bien, los poemas en gallego non, temos a reseña, temos os seus artigos dela indicando que o galego non debería ser utilizado tampouco para a conversa das persoas finas. E a min hai un momento que me fai a verdade moita graza, que é que lle dá moitísima raiva que houvese unha literatura esplendorosa en galego na Idade Media. Entón, dalle tanta raiva que hai un momento que di, nuestros trovadores están muertos y bien muertos. A mí sóndome algo de eso, eu igual o confundo, que decía de, bueno, no sei un momento, eso estivo ben, pero ahora ya desapareció. Los apolillados cancioneros, ¿no? Para tentar quitarle importancia, porque como
hai algo moi importante en galego, moi valioso. E ademais, fíxose aquí, como podo, entón, están muertos e bien muertos. O que acontece é que eses trovadores muertos e bien muertos, pois iso como nos filmes de serie B, non? Levantaron aí Sí, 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 levantaron sí. aí o brazo e saíron. En fin, sí que é interesante coñecermos figuras como ela na súa complexidade, que é unha magnífica escritora, ninguén o nega, que ten, acontecen moitos escritores e escritoras, non? Que son persoas de grande talento, con obras que merecen a nosa atención e a nosa leitura, mas iso non quita que o coñecemento verdadeiro desas persoas non teña que ser unha axiografía, non teña que ser oculto, non? Senón que sexa máis pois con todos os matices. Eu nese sentido, quen quixer coñecer máis da figura de Pardo Bazán, hai un libro boísimo de Pilar García Negro, que ademais descrito maravillosamente, pois é moi breve, que publicou o ano pasado en Alvarellos, que penso que é Galiza e feminismo en Emilia Pardo Bazán. Se non é exactamente o título, é semellante, mas eu aconsello para ver a cuestión da lingua e tamén a cuestión de, efectivamente, de cal era a súa visión sobre a igualdade das mulleres. Porque, ademais, neste contexto xa complexo para o idioma, que ti poñes exemplo, non? As críticas a Rosalía, eu entendo que todas estas intelectuais o rexurdimento galego seguramente tamén hai exemplos, non? De críticas polo uso do galego. Quéreme sonar, ademais, que sí que había críticas cara a estas intelectuais, escritoras e escritores, non? Sí, unha das primeiras reseñas que se fai dos cantares de Rosalía, por exemplo, é xustamente coloca como elemento negativo que estivese escrito en galego, non? Tenta facelo dun xeito así como que pareza un eloxio, mas coloca como elemento negativo que estivese escrito en galego. Sabemos de casos de persoas que por ler poemas en público, ali onde non se contaba, pois que foron apupadas, non? Iso lembrame un poquinho o comezo xustamente da Renaxença catalá, non? Que cos xogos florais en Barcelona comezan falando en castelán, persoas que no seu día a día falaban catalán e non tanto comezaron o acto falando en castelán, en canto se puxeron a recitar en catalán os poemas, dixeron, pois xa se soltaron. E terminou dicindo o alcalde, olla, levamos aquí 2 horas falando en catalán e non aconteceu nada. O que acontece, claro, que na Renaxença catalá tiveron apoios institucionais que no caso galego non tivemos. Chegamos ao punto de que a Deputación da Coruña, por exemplo, no século XIX, debate sobre se comprar un dicionario bilingüe en galego se pudiera ser un mal, non? A negativa constante a financiar as publicacións en galego. Entón encontrámonos cun movimento que é ideolóxicamente moi potente, culturalmente moi potente, mas que non consegue artellar institucionalmente nada forte, simplemente sementar para o futuro, e que despois económicamente unha situación ás veces de miseria. O caso de Rosalía de Castro é bastante significativo, non? Que ás veces esquecemos como ela tivo que, por exemplo, facer varios traballos para poder sobrevivir, non? O cultivar a terra, pasaba a limpo documentos de outras profesións liberais que se di para poder ter un sustento, etc. Non? Como todas estas cousas ás veces esquecémolas, é importante ter presente esa precariedade que o propio Curros, por exemplo, en fin, sin querer, e tantos outros que fixeron o que puderon, como di o refrán, quen fai o que pode, fai o que debe, e foron máis unha semente para o futuro porque os paus nas rodas foron continuos. Sí, moi de acordo. Bueno, antes falábamos, eso que se pensa popularmente que o franquismo foi o único momento de represión lingüística. Entón, eu queria preguntarte cales pensas ti que foron os momentos en maior agresividade, que non me sae, e represión. Non sei se houve varios momentos ou se pensas que hai un momento en concreto no que destaca sobre todos, non? Sí, o franquismo tamén, sen dúbida, iso tamén quero subliñar, e a cuestión é que se conte o que aconteceu durante o franquismo, porque mesmo iso, algunha obra que hai por aí de
falando do galego no franquismo, e despois resulta que non fala da persecución do galego no franquismo. E penso que esas cousas son, sobre todo en anos claves, non? Entón, penso que iso é fundamental tamén lembralo, mas cando hai varios momentos que son así puntos de inflexión. Un fundamental, finais do século XV, comezos do século XVI. Todo o que significou efectivamente a incorporación do reino, non? Castela, todo o que significou a perda do poder político, a perda da memoria histórica. Ese foi un momento clave do cal aínda continuamos a día de hoxe tendo a necesidade de voltar a esa época e observar con detalle os conflitos que aconteceron que ás veces nos aparecen un bocado como camuflados. Outro momento significativo é a chegada dos Borbóns no século XVIII, cando se configura España como entidade política, e iso que ten consecuencias directísimas non nos territorios de fala catalá, como xa sabemos, cos decretos de Nova Planta e todo isto, non? É verdade que o catalán até ese momento era unha lingua de uso escolar eclesiástico nos sermóns, pois de uso normal, e a partir dese momento é barrida, mas no caso galego ten consecuencias moi significativas, por exemplo, a través de regulamentos escolares que explican como hai que prohibir o galego, como hai que perseguir o galego, ou a pretensión, efectivamente, de como utilizar as escolas para poder desgaleguizar, non? Entón, sobre iso eu publico tamén algunhas informacións, nese sentido, pois seguín sobre todo a pista de Luís Ovelleiro Piñón, o seu último grande traballo, e aí penso tamén que podemos ter sorpresas no futuro, de coñecer máis casos, máis regulamentos. E, pois, en fin, a situación todos os momentos en que hai problemas de liberdade de expresión no Estado español, no caso galego, ten ese plus en xeral coa cuestión da nosa lingua, sexa coa restauración borbónica, sexa coa ditadura de Primo de Rivera, sexa coa ditadura franquista, que é un momento especialmente, sen dúbidas, de enorme crueldade, mais o franquismo non inventa unha política de linguicidio propia, o que fai é aplicala militarmente, desde a coerción máis absoluta, máis unha política que vende moito antes. Porque, ademais, a min, no libro, algo que me sorprende, non? Ao longo dos séculos, ese especial interese e represión no que é o mundo da escola, non? Porque o certo é que ata tempos moi recentes a escolarización masiva non era tal e moi pouca xente podía ir á escola, non? Sin embargo, foi un dos focos de maior represión e que ademais está documentado. Sí, efectivamente, até o ano 79 non temos a generalización da escolarización, e nas escolas o que vemos é a barbarie, non? O documento máis antigo que hai no Estado español que explica como hai que bater nos nenos que falen en galego, aquí digo nenos, non nenos e nenas, porque nun momento, como sabemos, a metade da humanidade estaba excluída da posibilidade de estudar regularmente. Pois claro, é no caso galego, no ano 1543, nas escolas de gramática. E continuamos con numerosos exemplos até cando menos 1980 dentro das fronteiras da comunidade autónoma. Tamén é verdade que fora da comunidade autónoma, en lugares galegofalantes, aínda hai outros exemplos posteriores, mesmo no século XXI, de agresións físicas, non? Por exemplo, no caso de Lubián, onde lle mandaban escribir aos nenos non hablarei gallego en clase, aínda século XXI. Non sei cantas veces chegou aí a tratarse nas Cortes de Castela e León o asunto. Mas claro, encontrámonos coa barbarie, pois de xeonllos sobre garabanzos, de xeonllos sobre fabas, de xeonllos na terra, encerrados en armarios, as vareadas, pegar con regra, ou vareadas ás veces efectivamente mesmo na cara, no rostro, non? Como conta Santiago Álvarez, por exemplo, nas súas memorias, en fin, encontrámonos con un auténtico repertorio dos horrores que é bo coñecer para entender tamén como chegamos até aquí. Claro que eso é algo que sí que te quería preguntar cara ao final, pero a parte da digamos, da escola,
do que é o mundo da ensinanza, non? Outro exemplo importante que de represión e de galegofobia tamén, non? É o que é a deturpación da toponimia, que ademais chegou a todos os nosos días. Eu lía, que non coñecía, pero lía no teu libro, non? Casos documentados como de Lalín separado, de Castro de Laza, incluso a nós Paco Rodríguez nun dos directos falábamos de Puentevedra. Ti tamén tocas, que me gustaría que contaras agora, o do taxista de Rianxo, non? Todo o tema de Ribeira con B con V, pobre do Caramiñal. Entón, quería eso, que estes exemplos que che toquei, que nos falaras un poquinho deles, enmarcado en todo o que é a deturpación da toponimia. Sí, efectivamente a tentativa, non, de renomear o territorio co dereito de conquista. Entón, a partir de aí, efectivamente, eliminar o que é a memoria da lingua do lugar. Iso fíxose aquí, como se fixo en moitos outros lugares, e, por exemplo, tentouse en Portugal, non? Onde nos encontramos con mapas e documentación onde falan de Lisbona, onde falan de Aveiro, non? Entón, iso chama a atención. Encontramos tentativas, efectivamente, de Puentevedra, de Buero, por Boiro, non? Algunhas que se deron consolidado, o la, lin, la, goa e outras que non. A mí o que me preocupa moitísimo é ollando desde o presente como conseguimos que se aprobase unha lei de normalización lingüística que ten no seu articulado o único punto taxativo é que as formas propias dos nomes de lugar teñen que ser as únicas oficiais e, no entanto, non se cumpre. Non, está agora a campaña da Mesa que pido a todo o mundo que asine, vai á página amesa.gal e asínase aí unha campaña para pedir xustamente que iso, que Google Maps utilice por fin a toponimia galega cos mesmos criterios que utiliza a toponimia de outros lugares, a toponimia oficial. Claro. É que é o que pedimos. Porque que máis temos que facer? Aprobouse por unanimidade no Parlamento galego, aprobouse por unanimidade no Parlamento español. Que máis hai que facer? Ou campañas sociais innumeráveis. Que máis hai que facer? Entón, esta sensación de desprotección, non? De que isto que dicimos tantas veces, de que todo dereito non garantido deixa de ser un dereito. Mas, en fin, temos que seguir a turrar. Se conseguimos cousas que lles doeron os que nos queren borrar, como a cuestión de Ourense ou da Coruña, que foron batalladas moitos anos e con moitas dificultades, mas iso, que hai que seguir a turrar. E no caso de Rianxo, que me comentabas, a ver, ninguén di Rianjo, non? Ou se vemos alguén que di Rianjo, só así como moi marciano. Exacto, moi un repiti exagerado, non? Mas, no entanto, no ano 1972, un mosiño de Rianxo que comezaba a traballar como taxista mandou colocar na porta do taxi que lle pintase o chapista que lle puxese Rianxo. Entón recibiu unha multa do alcalde franquista dicíndolle que lle daban 48 horas para mudar para pintar de novo o carro e que tiña que escribir Rianjo. E se non o facía, perdería o traballo. Ou seja, que era así de forte. El tentou, recorreu e todo isto, o apoio de persoas como Xosé Luis Axeitos, que fixeron aí públicamente para tentar que el pudese manterse, non? Que era unha batalla simbólica importante, e o alcalde franquista chegou a declarar no xornal El Correo Gallego que manter Rianxo era como un golpe de Estado en la portezuela de un taxi. Sí, o alcalde franquista dixía iso. Por lo menos, parece que tiña talento como poeta. Mas claro, chama a atención, non? Chama a atención o nivel de represión que pudiese perder o traballo por escribir o topónimo tal e como dicía todo o mundo, porque non era o caso. Houve lugares, sabemos, non? Villalba, As Pobras, non? Que ás veces se perdeu na fala pola presión oficial, perdeuse e houve un proceso de reintroducción da forma propia, e iso é así. Mas en Rianxo non é o caso. En Rianxo nunca se perdeu a forma Rianxo, e, no entanto, como se tentou impor desde o goberno. E aquí tamén quero chamar a outra cuestión.
Coñecemos o caso este porque o señor non, porque o coñecido como Lestrobe, que me acompañou aí na presentación en Rianxo neste verán, el non recuou, el fixo o posible para manter o nome propio, e por iso o coñecemos. Cantas multas semellantes houbo e non coñecemos porque as persoas tiveron medo? E aí non imos chegar a coñecerlas todas nunca. Mais o único xeito que temos de chegar a coñecer máis é indo consello a consello nos arquivos e buscando esa información. E para iso é necesario, efectivamente, Real Academia Galega, Consello de Cultura Galega, Consellaría da Cultura do Goberno galego, pois que poñan, efectivamente, os equipos de traballo nese labor. Ademais, nesto da toponimia, eu por pôr unha nota positiva tamén, eu creo que na cuestión do idioma, eu creo que é unha batalla que temos gañadísima, a nivel social, non quero decir, a nivel social é complexo estar unha persoa, xa fale galego ou castelán, que defenda a deturpación dos topónimos, non? Ou seja, quero decir, nese sentido, vendo tamén dende unha óptica positiva, eu creo que é unha conquista tremenda e que eu creo que non hai similitudes, non? Porque, quero dicir, tanto en Euskal Herria, ali igual os topónimos en castelán están como máis normalizados, non? Sí, teñen unha tradición, é que, claro, a situación lingüística deles é diferente. Claro, é distinto, non? Pero, quero dicir, incluso ves políticos independentistas cataláns que cando falan en castelán pois din algúns topónimos en castelán, pero eso si sucede aquí que alguén mañá di, sexa do partido que sexa, ainda falando en castelán, pois di, non sei, Puente Areas, mínimo sería motivo xa de noticia e de crítica. Ou seja, quer dizer, é un campo que temos conquistado, aínda que tamén hai de dicir que, especialmente nas persoas galegofalantes máis maiores, hai algúns topónimos en concreto, non, que lles quedou todo isto. Por exemplo, a Puebla de Brollón, Puebla de tal, non? Quero decir, e seguramente eles defendan que é pobra, non? Pero o subconsciente, non, de todos eses anos, pois... Sí, non, é desas persoas o que temos que aprender esa prosodia magnífica que teñen, o vocabulario, deixarnos aprender por o xenio da lingua. Aí, sí, e despois, efectivamente, eu vexo como a ti que é unha batalla importante, mas tamén que é importante sabermos que non foi fácil, que o alcalde da cidade da Coruña durante anos, mesmo secretario xeral do PSDG-PSOE, pois que facía Francisco Vázquez, que se opuña de forma terrível, que houbo que facer, non foi a mesa pola normalización lingüística a que levou aos tribunais esa cuestión. A min tocoume xa o presidente da mesa o tramo final, mas ainda como presidente da mesa ainda tiven que asinar moitas demandas. Aí teño que recoñecer pois o apoio de moitas persoas que traballaron de forma altruísta, especialmente o abogado Guillerme Garrido, que un proceso tan longo, tan custoso económicamente, e con tantísimas presións, pois que todo fixo por amor ao país e amor á lingua. E iso tamén hai que recoñecer a formiguiñas, pois que Guillerme Garrido non aparecerá nos libros aí con letra enorme, mas, no entanto, teria que aparecer con letra dourada, e ben maiúscula, porque, efectivamente, foron batallas que foron o movimento social. Non foi o goberno galego que, por exemplo, dixese non, aquí aprobamos a lei de normalización lingüística, hai unha administración que se nega a cumprila, temos que facer o posible para que a cumpra. Non foi o movimento social que non conseguiu, o mesmo podemos dicir do caso das matrículas Ourense, aí Asunción Arias, por exemplo, a responsable da mesa en Ourense no momento, pois foi fundamental, todo o que dinamizaba era incrível, e foron batallas moi importantes. E vese que determinados grupos de poder, pois que lles doi que as gañásemos e tentan que non, pois o caso de Iberia, por exemplo, que en Iberia continúen a dicirse os topónimos mal, non é casualidade, non é que empresa de aviación di os topónimos de forma incorrecta. Iso non é crível que non sexa unha decisión de arriba, non? E, no tanto, continúa a acontecer. Entón, é importante simbólicamente porque tamén nos mostra os topónimos, como os apelidos, móstranos de onde vimos.
Pois sí, e algún que chega ainda algunha batalla ata día de hoxe, como é o caso este de Ribeira con B con V, que eu eso non entendo, ese non Sí, agora esa batalla, por fortuna, sí que parece que está xa se fumou a pipa da paz, xa un acordo de todos os grupos de Ribeira. É verdade que aí é unha batalla un bocado diferente, porque é unha batalla ortográfica, porque sí, Ribeira con B ou con V sempre seguiría a ser en galego, non? Aínda que outra cosa fose, houbo tentativa de por Santa Eugenia de Ribera, de Ribera. houve unha tentativa, mas non triunfou. E depois a cuestión de Santa Eugenia, claro, efectivamente, que a Santa Uxía, que é a forma eh, Claro, tradicional. Outra cousa é que se debería ser Santo Uxío, pero iso xa é fariña para outra muiñada. pois sí. Eh, Porque é un outro, santo sexual, vaya, pero iso xa que busca xente información é unha figura fantástica, Santo Uxío ou Santa Uxía de Ribeira. pois hai de buscar que me dixaches agora non che vou preguntar para non Non, tapar outras pero preguntas, nuns pero anos vou publicar un libro sobre santos, santoral LGBT galego, mas que hai varios e varias. Mas, en fin, efectivamente, iso xa falaremos máis para adiante. pois sí, pois sí. E algo tamén que para min é moi importante, non? Cuanto a todo o que isto da represión de idioma é a deturpación dos apelidos. Incluso non existiu unha prohibición de poñer nomes en galego. Non sei se existiu algunha norma por escrito que dixera iso ou directamente xa non o registraban. E logo, eso que digo, a deturpación dos apelidos, non? Outeiro por Otero, que eu supoño que eso xa vira de séculos máis atrás. Si depende do momento histórico, nun comezo eu por a propia maquinaria da administración o que fai é castelanizar todo. Non, iso vémolo en moita documentación, está estudado, só coloquei así algúns exemplos que chaman a atención, pois mesmo de escribas que nun documento pasan dunha liña de por Afonso da Pedra, Alfonso de la Piedra, non? É como no documento pasa dunha cousa a outra, mesmo no libro coloco o caso dun epitafio onde se castelaniza o nome conforme vai avanzando o epitafio en pedra, non? Que é unha cousa así curiosa no caso está no paso doca da estrada ou iso algún exemplo. E despois o que nos encontramos efectivamente xa son con normas explícitas xa no século XX, tanto de castelanización como de desgaleguización, non? E ademais é curioso como despois moitas, pois por exemplo, para centrarme, no ano 36 o caso de varios falanxistas que castelanizan os seus apelidos, non? Como mostra do lugar onde están e non queren seguir sendo Carballo, entón pasan a ser Carbajo. Ademais, o criterio que usan para os topónimos e para estas cousas, non sei cual é, pero que deturpan mal, ademais, non? O sea, castelanizan mal. Sí. Non, a cuestión é de, efectivamente, que non parezca gallego, pero máis efectivamente tería que ser roble, o que pasa é que non se imagina. Mas, en fin, varios apelidos así que temos registrados de falanxistas, e despois o caso, por exemplo, que registrou Lesta Meis no xulgado da Coruña, dunha señora que se apelidaba Meixide, e de como no rexistro ela dicía, non, eu son tal Meixide, e eu dixo, usted é Meixide, non? E entón, como lle acabou castelanizando o nome, é moi interesante a partir de aí pensarmos nese rexistro cantos nomes se castelanizaron e de que xeito. É moi interesante para calquera persoa que nos estea a escoitar que pensen facer unha árbore xenealóxica vendo tanto a lingua que falaban as persoas que o antecederon na súa familia, como tamén cal era o apelido, porque moitas veces as persoas, cando van comprobar, levan auténticas sorpresas, non? Entón, aí é moi interesante, efectivamente, que todas e todos nos decatemos de que temos un papel no proceso de restauración da lingua da cultura e de restauración dos propios apelidos. Que a min tamén me preocupa un pouco,
nalgúna xente nova, pero un pouquiño, máis ese pouquiño quero expresalo. Algúna xente nova, mesmo escritores e escritoras en galego, é que non ven xa a importancia de galeguizaren o nome e de restauraren o apelido, que o ven como un tema secundario, e non o é, non o é. Para comezar, porque se a lingua que non se utiliza, pois efectivamente, se nós non a utilizamos, se nós non utilizamos nomes galegos, que non vai facer, é pois a cuestión de que a xustiza histórica, non? De restaurarmos o rostro verdadeiro da nosa familia, non? Como reencontrarte co teu pasado, non? Sí, e rostro que ás veces, ademais, é curioso ver como se mantén nos apodos, nos alcumes, como fulanito Otero, os da casa do Outeiro, non? E acontece, non sei que Vega, os da casa da Veiga, non? Iso acontece bastante. Entón, máis é importante non ficarmos só niso, senón darmos o paso de irmos ao rexistro. No caso dos nomes, xa a día de hoxe colócanse poucos problemas nos rexistros, até onde eu sei. É verdade que de vez en cando hai algún, mas é moi puntual. No caso dos apelidos, eu sei que aconsello ir á mesa pola normalización lingüística para garantir tamén que non haxa problemas, porque ás veces hai o Rexistro Xeral do Notariado en ocasións coloca problemas. Entón é importante pois ir coa documentación ben feitiña e tamén reclamármoslle máis unha vez ao goberno español que facilite o que debería ser un proceso simple. Claro. Totalmente de acordo. Entrando xa na parte... Sobre os apelidos, aconsello tamén un libro de Diego Bernal, publicado na Travesa Editora, porque é un libro que fala xustamente de como os nosos apelidos tamén nos conectan co resto da lusofonía. Entón, Anotado, sí. No, e ademais, bueno, eu creo que co tema dos nomes sí que hai menos dificultade. De feito, a mesa eu creo que ten na páxina unha pequena guía de como poder galeguizar o teu nome, non? O sea, realmente é moito máis sinxelo que cos apelidos. Sí, de vez en cando hai algún problemiña, xa moitos menos, mas hai anos sí que a mesa tiña que intervir moito máis para lembrarlle aos rexistros o que disinalaba a legislación sobre cal era o procedimento para galeguizar o nome. E agora os problemiñas danse en ocasións con algúns nomes en caso, pois iso, en algúns xulgados recalcitrantes, mas son puntuais. Por exemplo, hai uns anos houbo problemas co nome Lela, como en castelán houbo, pois é un nome que significa outra cousa, mas é como se houvese problemas por chamarlle Fede. Fede en galego non é unha cousa así, mas respetamos e entendemos que en castelán Fede é outra cousa, mas Lela, o caso de Vieita, o caso de Néveda, houve así algúns, mas son casos puntuais. En xeral, cos nomes non hai, e eu sí que animo a todas as persoas que teñen compromiso coa lingua a que galeguisen o nome e restauren os apelidos, especialmente os escritores e as escritoras de nós. Dito queda esa indirecta aí. Sí. Logo xa te farei unha pregunta fora de directo, porque por ir entrando nas últimas preguntas, a mí tamén me gustaría, falamos eso ahora dos apelidos e dos nomes, non? Que nos falases unha historia que contas e é do director do Centro de Palmeira no ano 1995, que houbera unha campaña. Eu gustaríame que contaras esa historia, porque creo que a xente que está conectada, que é bastante, creo que lles vai interesar. Sí, pois, olla, eu, claro, o libro comezo en 1480 e termino en 1986. Deixei así as historias máis recentes que poden ser produto doutra... van ser produto doutra obra, mais tamén de outro xeitiño. Non vai ser exactamente como non vai ser unha continuación exacta desta. Mas sí que é verdade que fago unha referencia en algún momento ao Colexio de Palmeira pola importancia simbólica e tamén a importancia afectiva que ten para min, porque eu aconteceu iso xusto cando había pouco tempo que me afiliara á mesa, era responsável da mesa na Barbanza, entón tocoume así coordinar tamén a campaña un pouquiño de apoio neste caso. Que aconteceu?
En setembro do ano 1995, o goberno galego, neses momentos presidido por Manuel Fraga Iribarne, aproba, debido ao novo marco legal do ensino e ás protestas que levaba á mesa e diferentes forzas sindicais a favor dun maior peso do galego na escola, aproba un decreto. O decreto 247/1995, que regula unha serie de materias mínimas que hai que impartir en galego. Mínimas, non proíbe o galego ninguna materia, como farían despois outros, senón que marca uns mínimos. E a partir de aí, cada centro pode establecer máis que eses mínimos segundo cal sexa a situación do centro. Entón, iso aprobase en setembro, e nese momento xa o director da escola, Mariano Vidal Rial, impulsa dentro da comunidade educativa pois que o galego sexa a lingua vehicular do colexio de Palmeira. Iso ten o apoio do Consello Escolar do centro, apróbase dese xeito, as familias apóiano, mas hai unha familia en concreto que se opón. Unha familia pois iso, o que acontece normalmente nestes casos, de persoas significadas dentro, non? Que consegue con iso? Pois consegue que lle abra un expediente ao director, consegue que se fagan unha campaña mediática moi importante contra o director e contra o colexio, unha campaña que é contrarrestada como se pode coas nais que se mobilizaron, as nais de Palmeira, para defender o galego na escola, ás veces ainda que vou por Ribeira, non, son de Ribeira, entón pois vou este Nadal irei tamén a estar coa familia e todo isto, ás veces encontrome con algunhas e aqueles anos como batallamos, era moi bonito, algunhas, a maioría galego-falantes, mas moitas delas non galego-falantes, que reivindicaban que os seus fillos e as súas fillas pudesen aprender en galego. Elas, a pesar de que eran a inmensísima maioría, tiñan moitos menos micrófonos que a familia e o pai en concreto que estaba en contra. No xornal ABC chegou a publicarse unha reportaxe sobre o colexio de Palmeira onde dicían: los niños de Galicia ya no saben contar del 1 al 10 en castellano. Así. Era terrible, o castelán barrérase, era un mundo ao revés que xa vimos en moitas ocasións, non? Entón, sí que é importante que debido á presión o proxecto educativo puido continuar, mas a presión foi moita, foi moita contra o director, contra as nais de Palmeira, contra a Mesa pola Normalización. É moi interesante observar que esa represión aconteceu porque cumprían a lei. Sí. Imagínate, se non... É o principio habitual de que da autonomía recoñécense nos dereitos a condición de que non poidamos exercelos. E iso é cumplindo a lei. Imagínate que a lei non os amparara, non? Sería terrible, pero bueno... É como agora o decreto que proíbe o galego matemáticas, física e química e tecnoloxía. É un decreto que di, en teoría, non, que hai que impartir, por exemplo, xeografía e historia en galego. Cantos atlas hai en galego hai nas librarías? Claro. Ningún. Cantos vídeos podemos ter en galego? Quero dicir, pómonos a mirar documentación, material auxiliar e todo isto, e non o temos, mentres que naquelas materias que está prohibido, encontraste con que só vas ter ou dunha editorial voluntarista que sabendo que vai a perdas, pois que vai publicar ese material por compromiso coa lingua. No que é a favor do galego non se cumpre. Xa. Porque este exemplo falamos en 1995, non? Xa falamos despois, moito despois o franquismo, pero o certo, non, é que aínda morrendo Franco no ano 75, a partir de aí ti tes documentado casos de represión, non? Non sei se nos podes tocar algún brevemente. Como sabes, se non todos os días, case todos os días publico así unha pequena viñeta así, que agradecido tamén ao Orgullo Galego por divulgalas, onde digo, pois nun día como hoxe ou nun mes como hoxe, non, aconteceu algunha cousa. Por exemplo, nun día como onte, eu escollín só dúas cousas, en realidade, porque hai outras que vou
colocar nestes días, mas en realidad en un día como onte aconteceron tres cousas. Por un lado, no ano 1935, unha profesora de BSRA, pois sabemos nese día que foi sancionada por ter unha alumna pouco castelanizada. Coñecemos isto de novo pola denuncia pública, non coñecemos o expediente e oxalá un día poidamos coñecelo e poidamos saber se houbo máis casos como ese, porque non é extraño imaginar que os tivo que haber. Nun día como onte, tamén dúas profesoras de Baiona estaban sendo expedientadas por falaren en galego no ensino primario. En un día como onte, centos de persoas en Baiona saíron á rúa no ano 1982 para apoialas. Elas contábanme que en realidade había dúas manifestacións. Había a manifestación contra o galego e a manifestación a favor do galego. A manifestación contra o galego case non sumou ninguén e, de feito, nin se atreveron a sair ao final da marcha. A manifestación contra o galego sumou centos de persoas. E nun día como onte, no ano 1981, por tanto un ano antes, estaba sendo tamén declarando Pepa Bahamonde por impartir aulas que foi expedientada máis adiante, por iso con a súa viñeta irá dentro dos días, vai ser expedientada con medio ano de sen soldo por falar en galego os nenos e nenas de cuarto de primaria de Rois. E isto morto franco. Que acontece? Ese tipo de estas represións das cales só coñecemos os exemplos que foron que non calaron. Só coñecemos os exemplos que non calaron, e mesmo así son dúcias. Como non cadran no discurso de que a represión do galego foi só durante o franquismo, pois non se lles dá o relevo que na verdade tiveron, mas tiveron un relevo histórico fundamental, porque a tentativa do goberno español en pacto cunha parte da intelectualidade galega que estaba tentando ocupar os lugares de poder na autonomía que se lles abría, pois era que o galego fose unha lingua optativa. Falo do piñeirismo, non? Con claridade. Vese, ademais, nos xornais da época vese con claridade meridiana, que vese con nitidez. Era o galego como lingua optativa, en que non fose unha situación como a catalá ou como a vasca. O piñeirismo tamén é verdade que aí a figura de Ramón Piñeiro sempre foi unha figura que defendeu a literatura en galego, que era aquela feita en galego e todo isto, e oxalá esas cuestións del fosen máis defendidas que outras máis discutíveis, polo menos, non? Sí, poden ser discutidas. Porque, ademais, a min, non sei como ves ti que investigaches moitísimo isto, non? Pero ao longo deses séculos, incluso hoxe, non? É como que a mí dá a impresión que o principal problema é que o galego tivese un estatus superior, intelectual, o sea, un estatus superior ao que tiña, non quero dicir, porque no século XVIII, século XIX, incluso no século XX, o certo é que o galego era o idioma do 90% ou máis a poboación. Todo o mundo falaba galego, non? O raro era quen falase castelán. E esa xente seguiu falando galego, sen embargo, o que proía moito non é se o galego chega á escola, se sai un poema en galego, se sai un xornal en galego, non? É como que din, non, o galego pois está moi ben de portas para casa, incluso para alguna coplilla, pero se podemos darlle un estatus de idioma normalizado aí cando entra o conflicto, non? Non sei se... Exacto, se rompe o muro de vidro, non? Pois aí sí que non se pode tolerar. E, de feito, é significativo, non? Por exemplo, no século XVIII, cando se comezan a publicar as grandes obras da literatura medieval, o director da Real Biblioteca Española, vendo que se encontra con a literatura galega moi poderosa, o que fai é escondela, non? De quita dai. Extravagancia e mal gusto la poesía en gallego, di el, e decide non publicar as cantigas de Santa María, que coñecía, porque outros textos non se coñecían, mas cantigas de Santa María coñecíanse, e decídese non publicalas, porque efectivamente a cuestión é de que esa fala non é unha fala de futuro, e, por tanto, non se pode prestixiar de ningún xeito. E, ademais, iso non pode romper o relato histórico que crearan, porque, claro, efectivamente, en contraste con Afonso o Sabio, a súa obra poética toda ela en galego,
a que el consideraba a súa obra máis importante, mesmo había como un fetiche que o curaba, non? Os cancioneiros de Santa María, cando estaba doente, pedía que ellos puxesen o Códice Rico, que ellos puxesen aí en riba, con toda a riqueza que ten, musical, pictórica. Está en galego, iso como cadra. Non, como cadra que o rei faga o seu testamento poético en galego. Iso é como... estoura as cabezas, rompe o relato, porque iso non tes forma de explicalo. E iso que, efectivamente, se segues o relato de los reyes castellanos e todo isto, non cadra. Entón, iso é o que explica, efectivamente, que se non publicalo no 18, que no 19 que se publique con unha edición que podías ou comprar un apartamento ou comprar a edición das Cantigas de Santa María. Non era a cuestión de que non pudese ser algo útil, porque é unha diferenza tamén, antes falamos de outras cousas do Resurdimento, é unha diferenza notável. Na Renaxença catalá, ou no caso do Renacemento da literatura en occitano, coñecían o seu pasado medieval. No caso galego, non. No caso galego, había unha idea de que houbera un pasado forte, mas non podían ler as obras. Ademais, a min, claro, sorpréndeme porque, quero dicir, se a día de hoxe chegou xente, a xente máis vella, con moitas dificultades para falar castelán, non? Incluso algunha xente xa moi maior que case non sabía saber falar, eu non me quero imaginar no século XVIII, no século XIX, quero dicir, a comprensión do castelán, bueno, non comprensión, pero o uso do castelán por parte dunha ampla maioría da poboación, que ademais era unha poboación rural, non? Na súa maioría, e tamén o uso, polo tanto, do galego, quero dicir, tiña que ser masivo, ou seja, é como que a represión, bueno, eles asumían, non, que o galego, bueno, pois era o idioma da xente do rural, que naquele momento era a gran maioría da xente, a gran maioría da poboación, pero que non saía dai, non? Ao fin... E depende tamén do momento. A cuestión era que iso non é unha fala de non é unha lingua de verdade, é unha fala sen pasado, sen historia, non ten prestixio, non ten valor. Mas, ollo, tamén é verdade que depende do momento histórico, hai momentos nos cales non se aspira a que desapareza o galego. Non? Emilia Pardo Bazán, por exemplo, o que di é que o galego non pode ser utilizado como lingua para a literatura, para a conversa da xente fina como a ela, para temas filosóficos, non é para nada diso. Mas ela, que os criados, la chusma, non é fale galego, iso ela en algún artigo xa di que non, que o ve mesmo como unha parte boa de distinción social. Unha cuestión de clase, ao final. E, pois, na escolarización sí que se ve a cuestión de que, efectivamente, o obxectivo non implícito, senón explícito, en moitas ocasións, de castelanizar a rapazada que vai á escola. Iso aparece en moitas ocasións. Nun informe do século XIX do Consello de Santiago de Compostela sobre a situación das súas escolas, fala dunha situación calamitosa, onde cae a auga, o chan, pois iso, o chan era chan así de terra, que estaba lamentável. Unha das propostas de mellora, que, pois iso, que os nenos non falen nunca en galego, o profesorado estea ben castelanizado, e dis, meu Deus, o que leva a alienación, non? Sí. Leva a alienación. E logo, de todo este amplo proceso de documentación que fixeches, eu non sei se hai un patrón, digamos, se hai un prexuízo sobre o galego e os galegofalantes que se repita máis que outros, non? Que teña unha continuidade ao longo dos séculos, e, ademais, se houve algún caso en concreto que ti tiveches que documentar que fose especialmente duro. Pois, se cadra máis que os que se repiten, é interesante ver os que se repiten como é de forma diferente. Por exemplo, o gallego cerrado, porque o primeiro documento que eu coñezo onde aparece o termo gallego cerrado é para referirse á elite da sociedade galega, aos nobres galegos e ás nobres galegas que se manteñen co uso normal da lingua, e, como di nalgún documento, mirando mucho para Portugal, e os notarios galegos, non? Afonso do Porto, que, siendo de Vigo, non hablaba e escribía sino gallego cerrado, non? Entón, pareceme interesante o feito de que o gallego cerrado comezase utilizándose para a elite que aínda tiñamos, que apostaba polo país, e vemos que vai haber unha elite perseverante que vai continuar a apostar polo país, só que continuamente
derrotada e sen resortes para actuar. Despois tamén me parece interesante a mudanza en algúns. Por exemplo, o tema do galego nos mítins. Cando ainda que hai ocasións puntuais en que se dan galego nos mítins, a primeira ocasión en que se generaliza o galego nos mítins por parte dun grupo político son os nacionalistas no ano 1918. Que se presentan unhas eleccións que están amañadas, que era imposible conseguir representación, mas fixeron quen fai o que pode, fai o que debe. Se pode ser o noso emblema. E con que se encontran polo feito de falar en galego? Pois iso, de que o reciben ocasións con bandas de música, en ocasións con disparos, que por fortuna non deron en ninguén, con malleiras, que aí sí que deron nos osos de algunhas persoas, con gritos de habla español, interrupcións con cancións, a Marsellesa, por exemplo, para cando comezan a falar en galego. Iso no ano 1918. E os nacionalistas galegos van conseguindo, pouco a pouco, que se utilice o galego nos mítins, non? E van conseguir xa que se generalice xa iso, a finais dos anos 60, dentro do que pode ser un uso político, e despois na transición, como xa nos comicios, como tales públicos e permisíveis. Mais é moi interesante que cando expedientan a unha rapaza de Marín por responder o exame de matemática no ano 1979, o que lle di a inspectora é el gallego está bien para los recreos e para los mítines, pero non para la clase, non? E dis, oye, como cambiou do ano 18 ao ano 79, non? Es como cando consegues unha cousa, entón, penso que pode ser interesante ver eses prexuízos. Despois dixíasme o que era así máis duro de ver. Si ti liches algún caso ou contáronse algún que fose especialmente duro que che marcara a hora de escribir este libro. Hai varios, non? Porque hai varios así da violencia nas escolas, da violencia no 36, todo o franquismo, entón momentos nos que si é imposible non emocionarse, non? Pois co exemplo de Ramón Vilar Ponte recuperando o galego no ano 1951 na Real Academia Galega, todas as consecuencias que iso tivo para el, tanto utilizar el despois dun período de exilio interior decide aceptar a posibilidade de entrar na Real Academia Galega, pero coa condición de que o seu discurso sexa en galego. Entón o que fan é nunha sala pechada e sen convidados. El fai o discurso en galego e ademais faino sobre a memoria da xeración do 16, ou seja, das persoas represaliadas pola ditadura. Ese discurso que pensaban que non ia ter máis divulgación, no entanto, saiu en algúns medios e iso fixo que voltase o nome dos Vilar Ponte, do xa falecido Antón e de Ramón, que voltase a estar aí na presenza, non, dos grupos máis odiosos, e iso causou que lle desen unha malleira nas rúas da Coruña e como consecuencia, como coas secuelas desa malleira, pois faleceu 2 anos máis tarde. Non? Entón, pois claro, é algo que saber iso, saber como o que el fixo, como non o seu exemplo, un discurso que non se puido publicar, non o publicou a Academia Galega, publicaron o fillo e a filla, foron os que pagaron a edición, 20 anos máis tarde. Pois claro, é imposible non emocionarse ou ver o caso de Alexandre Bóveda, non? Alexandre Bóveda, noite antes de ser asesinado, como pide efectivamente poder rezar en galego, como as cartas que escribe, é como fai esa sinxelísima lápida, non? Que un pensa, por que se esforza tanto nunha lápida que pon nome, apelido, data de nacemento, data de morte? O motivo está claro. Quería que tivesen o nome en galego na lápida. Non, eu, por exemplo, non o sabía antes de porme a escribir este libro, se cadre eu lera nalgúna ocasión, mas eu non o sabía ou non me lembraba que a profanación da lápida, de como foron efectivamente a escribir aí Alejandro, non? Hai un iota do xe, en fin, tanta xente aí
o exemplo de todas estas persoas. Pois é algo que toca. E despois, claro, comezo e non paro, porque a listaxe é longa. Mas, olla, de toda a represión nas escolas, hai moitas que me tocaron, mas houbo un que me falou da súa bisaboa, que penso que era a bisaboa ou a aboa, xa estou a dubidar, no libro poño, e que cando viu que lle falaba galego ás fillas del, dixo, non lles fales galego, non ves que lles poden pegar na escola? Entón, claro, que se emocionou, dixo, pero xa non pasa iso, e agora xa non pegan na escola por falar galego. E dixo, ten cuidado, por se acaso, non lle... Entón, claro, que mantivese ese... Eu non coñecín esa señora, mas tal como me transmitiu, a verdade é que me tocou na emoción tamén porque conecta coas historias. Con historias que vivimos como propias porque sabemos que son propias. A min antes, conectando co anterior que dicías, vime agora a cabeza co tema nos meetings, o galego na política e tal. Esta fin de semana saiu unha entrevista ao presidente do Parlamento Galego que lle fixo nos televisión, o nome non me lembro, Santelices, Miguel Santelices. Sí. E el dicía, non, que o Parlamento Galego é o único parlamento do Estado español autonómico no que con lingua propia, no que o 100% dos seus membros non falan ali dentro en galego. Claro, eu xa non entro o postureo que hai moita xente, ese tipo de cousas, non, pero sí que é significativo que tanto a hora dos meetings como a hora de expresarse no Parlamento galego, non, eso está completamente normalizado e asumido como lógico que ten que ser en galego, non? E choca co que comentabas ti de 1918. Sí, e iso é importante recoñecer que todas as forças políticas o asuman, é moi importante, e recoñecer tamén que foi o nacionalismo galego que empuxo ese elemento en xogo. Iso hai que recoñecerlo. Mas tamén, como penso que o dixo así literalmente, se non o dixo así literalmente, pois é o espírito Pilar García Negro, que foi deputada moitos anos, é un bocado un galego confinado, non? Porque despois toda a información do Parlamento galego non sai en galego. Claro. Entón, ela tense queixado diso e ten feito iniciativas nese sentido cando era deputada de, pois, efectivamente, que os medios de comunicación, cando informen do Parlamento galego, xa que se presume de que o diario de sesións está en galego, de que se fala en galego, pois que se traduza iso despois en megafonía pro galego, mas hai traducción automática, non? Sen tradutores que estexan afiliados a Agapeti, e iso dá lugar despois a cousas curiosas, como aquela que aconteceu a Carlos Aymeric, xa hai moitos anos, que el chamou, é que non me lembro a quen, dixo de alguén que era repugnante. Sí. Repugnante. E claro, nos xinais puña que dicía que era repugnante, e non é o mesmo. E outro deputado do BNG, Rodas, penso que dixera alguén usaron unha expresión, que non me lembro agora exactamente cal era a expresión, que traducida literalmente ao castelán parece moito máis forte. En realidade, entón, pois iso, que haxa que se respeite esa lingua nos medios galegos sería óbvio. Pois sí. Bueno, e xa entrando eso nas últimas dúas preguntas, a primeira que te quería facer destas é que todo isto que estamos vendo, non, ao longo dos séculos, represión, leis autoritarias a respecto do galego, non? Como inflúe todo isto no que somos hoxe, no que é hoxe a nosa lingua, nesa perda de falantes sistemáticos, non? Nos prexuizos que ainda vivan el día de hoxe, porque claro, é certo que estamos en un proceso de perda de falantes continua, pero eu creo que todo iso por eso a túa obra é tan importante, non? É dicir, todo isto que explicaches hoxe hai que coñecelo para entender porque hoxe tamén estamos así, non? Sí, se houbese igualdade de direitos non habería perda de falantes. Isto é así. Porque ás veces a xente non ama. Non, oye, se houbese igualdade de dereitos, se nas escolas todo o mundo seis alfabetizado tamén en galego de verdade, e valorizando o galego. Se houbese igualdade para acceder música,
cinema, mercado editorial, etc. Se ninguén fose discriminado no seu posto de traballo por falar en galego e tivésemos dereito de verdade a acceder a calquera servizo na lingua que en teoría é lingua cooficial. Mas lingua cooficial de onde? Se resulta que a miña empresa, coa que teño o seguro do carro, pode cortar má chamada telefónica se eu teño un problema porque non quero entender o galego, que cooficialidade é esa? Non, se está prohibido nas matemáticas, física, química, tecnoloxía, está limitado dunha forma letal na educación infantil e dunha forma vergoñenta nas universidades. Non. Dixía Castelao que nunha universidade galega podes entrar e sair sen coñecer a nada de Rosalía de Castro. Pois hoxe en día nunha universidade galega podes entrar e sair sen coñecer a lingua galega. Que lingua oficial é esa? Claro. Entón, así podríamos comezar con unha listaxe longuísima. Se houvese igualdade de dereitos, se o galego fose oficial de verdade, en igualdade co castelán, a situación mudaría. Non? Mais totalmente. É así de sen maxia ningunha. Non, moita xente que ama o galego e que votou polas Tanxugueiras para ir en Eurovisión e todo isto, daría o paso. Iso é así. E a xente que di, que non estou seguro, vaya se estaría seguro nunha situación na cal o galego tivese unha situación non só de prestixio, senón de igualdade de dereitos. Non? Porque aparte moitas veces téntase nos colocar o San Benito de que somos nós os que abandonamos a nosa lingua, e non sei, Borxa, eu penso que ti faz o que podes, eu tamén, eu todo o que podo vivir en galego fago, eu entón, que a min ainda por riba cando me din, non, é que as veces xa responden nas redes sociais, é que somos os galegos que abandonamos a nosa lingua, eu digo, fala por ti, eu falo por ti, a mí non me metas nese saco, eu fago todo o que podo e, no entanto, non me deixan naquilo que, entón, non é verdade. Hai moita máis demanda que oferta de galego. A pesar de todos os paus nas rodas, a pesar de todos os masaxos, a pesar de todo iso, hai moita máis demanda que oferta e non se cumpren os dereitos que, en teoría, se non recoñecen. Claro. Entón, é un suplicio, é un vía crucis, non? Pois isto, eu mudei de seguro do carro porque, efectivamente, o seguro que tiña no momento, e non sei o que está agora, cando teña un problema que acontecerá, pois non me quixeron mandar o industry porque eu falaba en galego. Eu, tal como están as cousas, eu podo entender que moita xente diga, pois mira, un desconto, non te reconocemos el gallego, 50% de descuento. Eu non entraría nese desconto, mas podo entender que mas non nos dan ningún tipo de desconto, dannos, cóbrannos o mesmo con menos servizos, con peores servizos. Entón, iso non pode ser tolerado. E hai leis que din que en teoría non pode ser así, hai leis que en teoría din que Vodafone non pode cortar as chamadas se falas en galego. Onde se cumpre iso? Claro. Iso, mas é moi fácil. Igualdade de dereitos e o galego recupérase. Pois sí, totalmente de acordo. E que se cumplan, se se cumpliran as leis que din todo iso, xa só con que se cumpliran esas cambiaría moitas cousas, pero bueno. Claro, porque sabemos, porque ás veces cando pensa se chega un goberno sensível co galego, que políticas pode facer? En realidade, hai políticas básicas que non son conflitivas. Outra cousa que os medios queren facer conflitivas é que non se fan. Calquera goberno con un mínimo de cariño, non? Penso, por exemplo, hai moita máis demanda de aulas de galego para adultos que oferta. Garantir que quen queira estudar en galego que poida facelo. Iso xa sería un paso moi importante. Que as empresas que están dispostas a distribuir as súas cousas en galego, pois evidente asinar acordos con eles para garantir que o fagan. Iso non ten dificultade. E meter a TVG, ademais, por exemplo, no caso da dobraxe, para garantir que haxa dobraxes en galego no cinema. Deixar de prohibir o galego nas matemáticas, física, química e tecnoloxía. Permitir que o programa informático da Xustiza, que depende da Xunta, que lle facilite o traballo ao funcionariado e aos xuízes e as xuízas que queren usar o galego. Non? Estamos falando de cousas basiquiñas que xa suporía un enorme revulsivo. Depois hai outras cousas tamén importantes que é necesario facer, como, por exemplo, campañas de concienciación e mesmo de inspección, onde for necesario, para garantir os dereitos laborais e lingüísticos, non? Porque hai moitos traballos onde se continúa a prohibir o galego a día de hoxe, non? A 13 de decembro de 2020
22, e iso debe parar. Din por aquí, ou en servizos onde en teoría teñen operadores en galego, cando das esa opción acaban te derivando a alguén castelán falante porque nese momento non están disponibles. Sí, acontece. E despois, por exemplo, no caso de Vodafone, por lo menos aconteceu no verán, que se tiñas pedido en galego, se non tiñan operador, directamente non tiñas dereito á atención. Eu estive non sei cantas horas sen internet, porque como eu escollera galego, era un pouco o castigo, no? Para que sepas bien lo que estás haciendo en el futuro. Sí, despois normalmente en Vodafone, nas horas en que teñen unha persoa. Claro. Eh, Sí, é unha situación moi complexa. Antes comentabas, citabas xa para acabar así con eu non algo. penso que é complexa, eu penso que é moi simple. Isto como di... complexa que temos que vivir. Iso sí. Isto que, como dicía Saramago, non? De que nos din sempre que a historia é complexa, en realidade a historia é máis simple. Outra cousa é que nos queiran complicar para que non a entendamos. É que pensamos que o que ven os nosos ollos non é o que ven os nosos ollos. Pero... Sí, no, pero xa digo, como comentaba antes, claro, tamén ás veces cansa e complicado pedirlle a xente que estea nesta postura permanentemente reivindicativa e militante con cuestións que deberían de ser totalmente lóxicas, non? Nos, por exemplo, hai un ano, máis ou menos, hai un xogo que se chama o Transis Virus ou algo así, que nos chegou varios mensaxes, non? Que estaba en castelán, euskera e catalán, e non tiñan nada en galego. Entón, claro, aí pediunos a xente publicar algo, publicamos, fixemos unha campaña de comentarios nas súas redes, envío de correos, chamadas, e o que fixeron foi, primeiro, sacar as instruccións en galego e a toda a xente que comprara o xogo enviarlo de balde a casa, e agora xa hai 3-4 meses, como fixeron unha produción nova de fábrica, xa tes os xogos coa bandeiriña galega, en galego e todo eso xunto aos outros, non? Entón, sí, é unha conquista porque é un xogo que é moi usado, pero hai tantas cousas que pelexar así que eu entendo que a xente ao final acaba canso, porque é pelexar por cuestións super básicas, non? Sí, eu aí nun libriño que publiquei hai uns anos, e o que teño moito cariño, porque ademais a modelo da portada foi miña nai, que é como defender os teus dereitos lingüísticos, que é justamente un manual, a mágoa publicouse no ano 2011, e punto por punto serve todo. Cando un libro publicado no 2011 tiña que dicir, non, pois aí mudou esta lei, porque agora xa non, punto por punto serve absolutamente todo. Entón, aí, pois, efectivamente, marca unha serie de indicacións de que cales son os dereitos que temos recoñecidos en cada ámbito, que podemos facer en cada caso. Pois nos seguros temos isto, na telefonía temos isto, na escola temos isto, que é a mesma situación. Unha cousa útil, iso sí, aí tamén digo que non nos podemos queimar, que hai que dosificar as nosas batallas, non? Iso tamén é así, e non irmos aí a tumba aberta, porque se nos queimamos, a próxima vez non imos facer nada. Iso tamén é así. Outra cousa é que escoller as nosas batallas non significa non dalas. Claro. Hai que dosificalas, ver cales sí, cales non, e como dalas, sempre tentando ir cun sorriso, mesmo, aínda que sexa por aquilo que dixía Oscar Wilde, non? De trata ben os teus inimigos, non hai nada que os incomode tanto. Claro. Entón, despois hai un servizo moi útil para cando vexamos unha situación discriminatoria, mas non nos vexamos para dar a batalla, que é a liña do galego. A Mesa pola Normalización Lingüística, cada ano, ademais, presenta unha valoración dese servizo, e iso, a Mesa pola Normalización o que fai a través da liña do galego, hai unha aplicación, mas tamén se pode buscar nas redes sociais, o correo, o Twitter e todo isto, mas hai unha aplicación que facilita todo, pois o que fai é colocas a información do que che aconteceu e a propia Mesa xa tramita perante a empresa, perante a administración, fai seguimento de toda esa situación e conseguen moitas cousas. Ás veces non se conseguen de forma inmediata, mas seméntanse para o futuro. Entón, eu animaría a todo o mundo a que utilice o servizo da liña do galego.
Pois sí, non sei, algo que recomendamos moito, porque a xente falanos moito por privado, por cuestións así, sempre recomendamos e que además que está sendo moi útil, non? Entón, sí, para toda, se alguén non, pois, ten algúns, que nos estea vendo, ten algún suceso ou coñece algo diso, e non coñece a liña do galego, pois que nos fale e lle pasamos a, a ligazón, non? Exacto. E a app está tanto en Android como en... Sí, sí, sí. Nestas... Sí, no iPhone, non me saía. Sí, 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 para descargar, sí, sí, sí. Bueno, hai por aquí unha pregunta dunha persoa, antes vouche formular a última que teño eu, que é así máis en chave positiva, non? Porque eu vendo a conversa que mantiveches con Fran da Lobeira Today hai un ano, e ti contabas unha anécdota sobre a música en galego, falabas o grupo de Monoulios Dop, e a xente guapa, algo así, cando eras profe, penso que era en Caldas e Reis, non? Malda, sí, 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 sí. E reflexionaba sobre o importante que sería que a música en galego chegara a xente moza e non chegara só por esa tarefa case militante que facedes, non? E claro, fíxome gracia vendo, quixen metelo, porque pouco despois chegaron as tanxugueiras. Entón, claro, por comentarcho, non? E como ves agora esta situación? Sí, vexo que efectivamente as tanxugueiras conseguiron un éxito importante, a pesar de que houve un tongo descaradísimo, non? Como sabemos, por parte do xuri, é un tongo que é unha metáfora en xeral da nosa historia, da nosa lingua e da nosa cultura, mas tamén o feito de que unha vez que de que conseguen ser coñecidas, pois conseguen ser recoñecidas, non? Tanto por parte de galegos e galegas que enchen, non, cada concerto dela, como tamén pois en diferentes lugares do mundo polos que están indo e que están tendo unha enorme acollida. Que nos falta de novo? Pois megafonía. Non, pois que todas as tanxugueiras que temos no noso país de diferentes estilos musicais, pois que teñan onde ser escoitados e escoitadas. Iso é o que nos falta. De feito, acontece ás veces, por exemplo, a Radio Galega Música. Eu, claro, agora estou aquí en Lisboa, mas cando vou alá, cando conduzo, tento escoitar a Radio Galega. Tento. E acabas caminhando, como falo. Cando estou na Radio Galega Música e escoito unha canción en galego, digo, vou pedir un desexo. É terrible, é terrible. Aparte hai canción de reggaetón, canción en galego e logo ya desaparece. Sí, reggaetón ou Manolo Escobar, sí, sí, é sorprendente, porque claro, tamén aquí en Lisboa que vexo o éxito da música, por exemplo, brasileira, do funk brasileiro pola repasada galega sería recibido cos brazos abertos, non? Mais claro, a Radio Galega e a TVG viven de costas, só escoitamos a cultura chamémoslle lusófona, a cultura en portugués do Brasil, de Portugal, Angola, Mozambique, etc. Só escoitamos se paga antes a peaxe en Madrid, senón non. Entón, é doloroso iso. Con todo, porque claro, imaginemos se Cataluña tivese un Brasil. Xa non digamos, un Portugal tamén, mas un Brasil. Brasil, claro. E que ademais deso, aí non tanto chegou este tema ao Parlamento galego, estaba ali o xefazo da TVG, da CRTVG, que dicía que, bueno, que hai un 30% que máis non pode ser e que ademais non hai tanta oferta en galego. Bueno, xa obviando de que hai moitísima música en galego para poñer na radio galega, outra cousa que el non coñeza, non? Te imagínate se só din, bueno, pois a partir de hoxe vamos poñer tamén música do Brasil, só do Brasil. Imagínate o que abano abrimos aí. E porque ademais é curioso que algúns, os que temos non moita idade, pero algunha, medramos, educámonos no Sabarín con Cuxón do Lola, non? E con todo isto. O sea, por que non pode ser agora? Eu teño algúns anos máis que a ti. Entón lembrome da Escrava Isaura na TVG, que é unha telenovela brasileira. Lembrome de filmes brasileiros na TVG, a Crónica do Malandro, por exemplo, baseado no musical do grande Chico Buarque. Entón, era pouco, mas era.
E a escravizaura Sí. quero dicir, paraban as casas para ver o que lle acontecía á coitada da escravizaura, o cal era importante, emitíase dobrado, iso é verdade, mas unha dobraxe que era moi próxima, e pois as cancións e todo iso eran en portugués, mas familiarizaba tamén cunha Sí, sí, realidade. sí, no, na miña xeración ese tamén estes outros, como se chaman, non sei se eran os gaiteiros de Lisboa, pode ser, que se chamaban, Sí, non era? sí, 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 o de, sí, íame por aí sabes que cantando. digo, non? Que saían no Xabarín, bueno, quero decir, que ao final eran de Portugal, de Angola, medramos con iso, sei, non? Imagínate o que sería acceder ao mundo da lusofonía, cantas Sí, ventanas abrirían. vamos para atrás. Na Galiza recibiuse antes a televisión portuguesa antes que a televisión española. O que acontece era que era moi poquinha xente que tiña televisións, mais había repetidores, os repetidores permitían acceder antes a televisión portuguesa que a española, iso é algo que chama a atención. Nacho Mirás teno estudado. Eu, cando era pequeno, vía a televisión portuguesa con meus irmáns, eu son de Ribeira, non son da fronteira. O que acontece é que habíamos na primavera, verán, no outono dependía, no inverno xa non, mais, claro, eu, por exemplo, unha estrela agora da televisión portuguesa coñezoa de cando era pequeno. Non me lembraba do nome, non, mais era como, este era o que de Sebastián come tudo, e viamos, e a día doxe non se... É curioso, en teoría estamos cun mundo cada vez máis intercomunicado, Claro. derruben as fronteiras e todo isto, mas para ir de Lisboa a Santiago de Compostela, o mellor que podo facer é ir de carro, porque non hai un tren en condicións, non hai avión, hai os autobuses que hai, entón 16 fronteiras permanecen con forza, que serían fáciles de derrubar, ¿no? Pero permanecen con forza. As culturais, cal é o coñecemento? Como se distribúe, como se pode comprar un libro en portugués na Galiza? Claro. É complicado, é complicado. Por pôr un exemplo dunha cousa así moi simple, ou ver as dificultades que hai, a pesar de que aumentou o número de centros de secundaria onde se imparte o portugués como idioma optativo. Mas claro, é optativo, en moitas ocasións con problemas da inspección, sei non as miñas propias carnes, de cando comecei a impartir portugués en Caldas, e pois que non se aproveita. Comparas con Extremadura, por exemplo, e a diferenza é enorme, é enorme. Entón, ali onde temos unha potencialidade enorme, xigantesca, oceánica, na lingua que falamos, pois non se aproveita. E saben por qué? Porque aí todos os criterios de intercomunicación no mundo, beneficio económico, todos eses, dis, pois por aquí. E digo, non, aí non serve. Aí esa tecla non vamos tocala. Sí. Xa para rematar, preguntan aquí se tes pensado nalgún momento volver á vida política de algún xeito, din se na candidatura que se postulou Carlos Callón ás eleccións foi un punto de inflexión en canto cambio de imaxe do BNG para o posterior incremento de votos nas eleccións seguintes. Ten pensado Carlos Callón volver á vida política de algún xeito? Na política estamos todas e todos. Vai decir eu, este libro é política, Sí, mais a vida institucional non. Eu alégrome do traballo que fixen naquela candidatura galega, e alguén tiña que pôr a cara e puxémola unhas cantas persoas sabendo que os inquéritos daban o que daban, fixémolo con toda a ilusión que puidemos para manternos aí, polo menos que houvese un discurso que falase das necesidades do país, mais eu, pois iso, a vía institucional non, a política sí. Dito queda, nada, eu con isto levamos unha hora, casi unha hora e 50 minutos, aquí van ser as 11, entón, e aínda así somos casi 30 persoas, aínda en directo, entón nada, eu primeiramente quero que a xente que nos está vendo, agora xa que chega o Nadal, que compre este libro, que o agasalle, é un libro que ademais, inda que son 700 e pico páxinas, é moi sinxelo de ler, non, porque moitas veces ves un libro moi gordo e dis, vai ser denso, duro e tal.
un libro moi sinxelo de ler, eu animar a xente a mercalo, a regalar libro tamén en galego, e que ademais, polo que me chegou, non, está sendo un éxito, a súa venda, e o gallá pode ser máis. Di por aquí Jorge Pena, non puiden chegar antes, dicirlle que mañá vai estar subido no noso YouTube, no noso iVoox en formato podcast. Por si Vou dar unha exclusiva, que vai sair a terceira edición. Carai. Sí, en 6 meses, 3 edicións, pois a verdade que é unha enorme alegría e tamén significa algo, non? Porque efectivamente que un libro que pesa 1 kilo 100 gramos, que ninguén se asuste polo peso, mas que teña esta acollida é por algo, porque non nos damos por vencidos. Pois sí. E di por aquí, unha mágoa verei a entrevista inteira, sí, xa digo, tes din por aquí que tes que reeditar actualizado o de en castellano non hai problema. Sí, actualización que se fai cada día, non? Mas claro, ese libro, como é un libro tamén dunha crónica, dun momento, de calquer xeito está disponível nas librarías que quen quixer, que a propósito vou estar, xa aproveito para facer outro momento de publicidade. Claro, vivo en Lisboa, pero vou aproveitar que vou para Galiza e vou estar o 23 a tardiña na libraría Cartabón asinando libros, sexa o libro negro da lingua galega ou outros libros en castellano, non hai problema, os meus humildes libros de poesía, o que for. E despois a mañá do 24 de decembro na libraría Pedreira, para que así ningún cuñado quede sen o libro. Pois sí, a ver se o Nadal sirve para que logo, despois do Nadal, nos poidas falar dunha cuarta edición, e que sexa porque os cuñados van levar o seu libro para casa. E que non haxa que escribir máis libros como este. Sí. Nada, danche por aquí os parabéns por este libro, e nada, está comentando Jorge, a entrevista vai estar subida no noso YouTube mañá. E nada, agradecerte que estiveras hoxe aquí nesta canle do Orgullo Galego, contanos todo o que tes que contar, que é moito, non? Todo este traballo inxente que non só fixeches neste libro, sino que levas facendo moitísimos anos. Eu, a verdade, que tiña moitísimas ganas que viñeras ao noso Twitch. Nada, agradecerte o teu traballo do día a día, pero tamén que estiveras hoxe aquí. Pois son eu que agradezo tanto o convite como tamén todo o traballo que facedes en Orgullo Galego, non? Aí teño as bandeiras na miña varanda en Lisboa de Orgullo Galego e todo o traballón. De feito, mañá, non? Entrevistades a Xosé Luis Romero e a Liborio, sí, que, por exemplo, estiveron aquí en Lisboa hai uns meses e arrasaron. Que se non vendéronse todos os billetes, é outro bo exemplo, non? De que de cultura que en fin, que triunfa a pesar de, máis triunfa polo seu enorme valor. Entón, sí, eles son outro exemplo de estar levando tamén o idioma moi lonxe, tanto co seu proxecto como con Baiuca. Si, mañá estarán connosco aquí ás 8:30. E nada, agradecerte a túa presenza. Non vou dicir que che vamos traer cando fagas unha segunda parte, porque igual non a faz e me quedo sen argumentos, pero volveremos falar para que veñas por aquí a falarnos deste mismo tema ou de outro. Sí, que conste que vou facer, este libro forma parte dun pequeno proxecto de varios libros, só que teñen que ver coa lingua como ferramentas, mais van ser diferentes, non é que sexa máis. Hai que deixar aí unha emoción, mas vai haber tema para conversarmos, xa verás. Perfecto. Danche por aquí nas grazas, ainda somos ás 11 da noite 30 persoas conectadas en directo. Nada, deixoche marchar, eu vou continuar 5 minutiños e nada, novamente darche as grazas. Chao. Chao. Chao.